Ainda agora non está claro quen gañou o empate, se os barcos ou se o castelo. O caso é que desde entón, hai 150 anos, as festas de Villagarcía conclúen con este espectáculo pirotecnia. O combate naval de Ose é depois unha homenaxe aos Villagarcía que xeración tras xeración mantiveron viva unha tradición agora declarada de interés científico nacional. Pero tamén unha homenaxe aos secretarios de Galicia, que como agora a pirotecnia vive, souberon ir adaptándose aos tempos e innovar, sendo ao tempo respetuosa con esta religión. Señoras e señores, desde o Concello de Villagarcía Cousa, unha ano máis, grazas por estar aí, porque hoxe, como hai 150 anos, o espectáculo debe continuar. Metálica, Pablo. Metálica. Sí.
Mira para otro lado, sale. My girlfriend.